No Consello da Xerencia Municipal de Urbanismo decorrido esta mañá deuse conta, mais sen ofrecer ningunha información detallada, dunha modificación da licenza de obras para a promoción do barrio do Cura. Segundo se recolle na resolución que foi asinada por María José Caride o pasado 5 de febreiro, autorízase a promotora privada a modificar o proxecto básico para pasar de 157 a un total de 181 novas vivendas. Un cambio que a propia resolución recoñece que ten un alcance sustancial e que se producirá modificando a distribución interior das plantas sen alterar, en principio, a edificabilidade total. No entanto, dende o Bloque Nacionalista Galego, imos requerirlle á Conselleira de Urbanismo información detallada sobre este cambio tan relevante que afecta a unha promoción de vivendas VIP no corazón mesmo da cidade e nun privilexiado mirador da nosa ría. No concreto, o ENG demandamos ter acceso ao expediente íntegro da licenza modificada para comprobarmos toda a documentación. Pero queremos que a señora Caride explique tamén se desde a Xerencia de Urbanismo valoraron o impacto que terá ese incremento do 15% na previsión de novas vivendas no que ten a ver coas infraestructuras, coas dotacións públicas, coa propia ordenación pública do ámbito no que se vai desenvolver esta nova promoción. E o máis importante, o BNG queremos que o Goberno Municipal de Abel Caballero aclare con absoluta precisión cantas desas 181 vivendas que vende autorizar van ser vivendas protegidas. As viguesas e os vigueses que están a padecer o gravísimo problema de acceso social á vivenda na nosa cidade merecen saber cantas vivendas do barrio do Cura se van a ofrecer a prezos relativamente accesíveis, tendo en conta que para o desenvolvemento desta promoción Abel Caballero promoveu unha modificación puntual ad hoc do Plan Xeral vixente alegando interese público.